Creo que vamos a ir empezando xa, quizás chegue xente de aquí a pouco, pero vamos a ir comezando xa. Boa tarde, benvidas, benvidos, grazas por acompañarnos hoxe aquí presencialmente, as persoas que estades aquí e virtualmente a xente que nos está seguindo a través da rede. Estamos aí xa varios días mergullados no universo dos arquivos sonoros e a creación contemporánea grazas a estas xornadas que son pois unha iniciativa deliciosa de Luneda Producións apoiada polo Concello de Santiago, por Turismo de Santiago e pola Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Hoxe toca analizar un puntal, un elemento clave na música tradicional que son os mercados, non? Que obviamente son importantes para que teñan sentido para a súa pervivencia. Entón, vamos ver como se comporta o mercado profesional cos proxectos de creación que parten das músicas tradicionais e para falar de todo isto temos hoxe connosco a tres persoas con moito coñecemento de causa en distintos ámbitos que tocan o tema e que paso a saudar primeiro as tres persoas que nos acompañan aquí presencialmente, que son Ramón Almuíña, Chito da Central Folque, benvido. Hola, boa tarde. Julio Gómez de Sinsal Laurio, benvido Julio. Hola, boa tarde. E Xavier Campos da Deputación da Coruña, benvido Xavier. Moi boa tarde. E nos acompaña tamén desde Cataluña Jordi Fosas, director da Fira Mediterránea de Manresa. Non sei se podemos ver a Jordi para saudalo. Hola Jordi, bona tarde. Eu non sei se teño este micro correctamente colocado, pero se me escoita, non? Vale. Bueno, pois eu vou empezar por contarvos un pouquiño cal é a historia, cales son os motivos principais polos que convidamos a cada unha destas persoas e vou comezar por Jordi. Jordi Fosas é o director artístico da Fira Mediterránea de Manresa, como comentaba, que é a única feira profesional dedicada especificamente ao ámbito das músicas de raíz. Na Fira non solamente se promove a creación contemporánea partindo da tradición a nivel de mercado para comprar e vender, fenomenal ter ese escaparate para programadores que veñen de todo o mundo, pero que ademais eles coproducen espectáculos e xestionan residencias artísticas en colaboración con outras entidades. Ademais da música traballan tamén o teatro e a danza, e para moitas e moitos profesionais asistir á Fira pois marca un pouco o ritmo de traballo de todo o ano, porque ademais de ser ese lugar de encontro coa comunidade de profesionais que se dedican ás músicas tradicionais e onde facer as compras e as ventas é un lugar de intercambio de coñecemento e sobre todo de moita inspiración para moitos proxectos. Entonces, bueno, queda presentado Jordi, que a verdade que xa vos dades unha idea de que é unha sorte poder contar hoxe con el, aínda que sea virtualmente, e presento agora a Ramón Almuíña, Chito, que é produtor, historiador musical na Central Folque, que é un proxecto non só interesantísimo, senón super necesario no noso país, que eu creo que condensa un pouco todas as temáticas que se están tratando esta semana nestas xornadas, non? Porque é unha das poucas axencias especializadas en proxectos de música tradicional cun enfoque 360, é dicir, cubren todo o proceso. Son escolas, son editoras, son agencias de booking, crean proxectos. Nos últimos tempos acompañaron a algúns músicos, sobre todo de jazz, que traballan con arquivos, como Pablo Samamé, co disco Ben Asmayo, a partir das cantigas de Afonso X, ou Richie Casas cos arquivos de Dorte Xubar. Ademais, editan moitos libros que recuperan recollas de patrimonio tradicional moi diverso e traballan sempre cunha visión aperturista que eu creo que
debemos, bueno, fixarnos nela para aprender. Julio Gómez é codirector da promotora Sinsal Audio, onde levan xa máis de 20 anos descubrindo músicas de todas as latitudes e estilos e sorprendéndonos con proxectos exquisitos como o Festival Sinsal, como o Ciclo Monumenta, como as sesións anecoicas e moitas outras. O seu público, polo xeral, afástase bastante do que, bueno, podemos pensar que é o clásico público das músicas tradicionais. Sin embargo, eles insisten sempre en apostar dentro das súas programacións por este tipo de música e, ao final, pois, consiguen que dentro do seu contexto funcione, non? Sempre, ademais, tratando estas músicas con máximo respeto e con unha normalidade que, aínda que poda parecer unha obviedade, pois ao final non o é, non? Este é un dos problemas que temos, que quizás non sabemos aínda como tratar a nosa música con esa normalidade. No Sinsal, por exemplo, ten programado a Rodrigo Cuevas, a los hermanos Cubero, a Falla, a Germán Díaz, a Dina con Raúl Refri e pois tamén outras, esa sensibilidade estendese ao resto do planeta e tamén veñen pois outras propostas de África ou de Asia, non, que beben das músicas tradicionais dos seus territorios, non? Entón consiguen ao final algo moi importante, que dar a coñecer estas músicas a un público que outro xeito probablemente non se achegaría a elas. E quédame Xavier, e Xavier é hoxe aquí o noso representante institucional. Ele é responsable do deseño e da coordinación da política cultural da Deputación da Coruña, desde onde segue unha liña de programación que sempre apoia moito a música tradicional, que a priori é algo máis minoritario, pero que ao final funciona moi ben, non? Ademais, a nivel persoal, Xavier ten moita carencia por, bueno, pues, polo tema dos arquivos, moi bo coñecedor da nosa música en xeral, e isto é algo que o convirte a él nunha rara avis dentro da administración pública e unha rara avis que nos encanta. Entón, unha vez presentados todos eles, eu creo que así, para comezar xa a soltar perlas, vou vos pedir a cada un de vos pues, que me comentedes como enfocades, non, o vosso traballo. Se vos parece, empezamos por barrer un pouco aquí a nosa casa e despois preguntamos a Jordi como está o panorama alá en Cataluña. O mellor xa para non deprimirnos de primeiras, non? Primeiro vamos con oso. Entón, Chito, vou comezar por ti porque nos pode a curiosidade e a fascinación, e preguntámonos sempre como pode a Central Folque facer esas preciosidades nun contexto, ás veces, tan hostil, non? E conseguir viver disto e, ademais, pois, darlle traballo a outras persoas. Como se consigue, Chito? Bon, eu imagino que a resposta estará na propia fundación da Folque hai xa 20 anos. Éramos unha xeración que viñamos de finais dos anos 80 e, sobre todo, nos anos 90, desenvolvendo proxectos profesionalizantes, vou a decir así, e había unha vontade, igual non estaba articulada, pero sí que era unha cousa que percibías globalmente, que era o momento de dar un determinado paso de forma colectiva, non? Entón, concretou esta iniciativa, concretaron outras, mas é certo que esta, bueno, prendeu, non? E moita xente da que estivemos aí nese primeiro momento, pois viñamos un pouco convencidos de que dependía de nós. Quero dizer, nós podíamos buscar nas administracións un determinado tipo de apoio con locais ou algún tipo de axuda económica, mas realmente dependía de nós, dependía dos músicos, dos docentes, dos investigadores, poder mover a ficha. A pelota sentíamos no noso tellado, non?
E aquí non había, e sigue sen haber moito oferta educativa, nin a nivel empresarial, nin a nivel da universidade, nin a antropoloxía, nin estes días estou traballando con danza. Con quen se pode falar de danza tradicional dunha maneira, vou a decir, académica aquí, non? O sea, a día de hoxe. Pues parece que con ninguén. Entón, non sei, de alguna maneira era natural para esa xeración esa política de se non te gustan as noticias que hai, pois fai a ti a túa radio, e se non te gusta a roupa que te ofrecen, pois fai a ti a túa roupa, non? Neste caso non nos gusta a música ou o ensino que nos ofrecían e queríamos facer o noso propio ensino, e desde aquel momento o espírito foi ter unha organización útil, eu penso que esa é a palabra. Fomos asociación, somos tamén empresa. No fundo non nos preocupa absolutamente nada a forma xurídica, diso ben determinado pola relación coas administracións, o sea, o espírito sempre foi cooperativo, e nós, se un profesional pois é transcriptor e se quere dedicar profesionalmente a iso, a nós nos interesa moito que esa persona poda facelo. Entón, nas nosas programacións vamos a telo presente. Se eres unha profesora de danza, vamos a telo presente. Se eres un músico de jazz ou de electrónica, me dá igual, que estás atendendo ou tes curiosidade pola música patrimonial, vamos a telo presente. E eu creo que, simplemente, durante todos estes anos, pois, efectivamente, moita xente, colectivamente, fixo uso da organización, que para o que está, non? Para que se poida ser unha ferramenta útil e que moitos proxectos podan ir adiante. Certo é, e xa que me preguntas, porque rara vez me preguntan pola organización, quero destacar o traballo do equipo de produción, o que non se ve, non os profesores, nin os músicos, nin os investigadores que asinan os libros, sino as persoas que estamos detrás, que realmente, nunhas condicións que todos coñecemos aquí precarias laboralmente, e como me decía a profesora Pilar Alén da Universidade, que sodes entusiastas, me decía él, non? Pois non sei se será iso ou se é unha fe, unha crenza ou unha decisión política de fundo, non? De cada un de nós. Por iso nos mantemos e mentras teñamos corpo, que ese é outro tema, xa non temos 20 anos, non temos o mesmo corpo, pero mentras teñamos corpo procuraremos seguir estando aí. Gracias, Chito. Resistencia, e chamamos hoxe, pero nos levamos moito resistindo, é verdade. Eu quería, para Xavier, quería seguir contigo, non? E, bueno, todos nos damos conta de que a aposta da administración neste tema é fundamental, porque máis alá de ser necesario programar concertos, digamos que hai que atender un pouquiño a ese caldo de cultivo, a crear unhas dinámicas, a asegurar uns espazos onde se podan programar estas músicas, non, pero uns espazos dignos e de calidade. Tamén garantir de alguma maneira que os medios de comunicación fagan esa labor de difusión e de pedagogía e tamén lle den espazo e oco a estas músicas. Entón, desde a Deputación da Coruña, Xavier, como vos plantexades vos ao apoio e a atención á música tradicional? A ver, no caso da Deputación, bueno, eu creo que teño que facer, ou sinto que teño que facer casi unha explicación inicial, porque realmente, aínda que ti me definías como o representante das administracións nesta mesa, non, realmente a miña é unha posición, como é a das deputacións en xeral, un tanto excéntrica, non, no sentido de que, por competencias, por natureza do que pode facer e do que debe facer unha deputación, pois as nosas vías de apoio, as nosas programas, non, de apoio a este tipo de actividade cultural, pois, bueno, non entroncan de forma central co que son as necesidades realmente en moitas dimensións, desde a investigación, a programación, a formación, a innovación, pois que se requiren, non? Entón, quero dicir, nós non somos, por decirlo de outra maneira, non somos a Xunta de Galicia, nin temos as competencias da Xunta de Galicia, non? E, por tanto, nós achegámonos ao apoio pois a este ámbito, intentamos facelo desde a sensibilidade
e desde a vocación, digamos, de poder apoiar todos aqueles proxectos que se van desenvolvendo e que podan contar con o noso apoio desde o punto de vista da programación ou incluso da produción, se é posible, a través dunha serie de liñas de axuda, de convocatorias e demais, que non me quero poñer agora, digamos, a desenvolver así polo miúdo, pero despois, se alguna persoa está interesada, pois fago, vamos, encantado da vida, pero en todo caso o noso apoio é un apoio parcial, e un apoio, xa digo, particular, proxecto a proxecto, por así decirlo, cando eu creo que realmente, hoxe estábamos comentando antes de comezar esta actividade, Julio e máis eu, estamos comentando a entrevista, por exemplo, que hoxe viña no Fugas a Raúl Refrí, donde el comentaba que estaba de alguma maneira admirado, sorprendido da potencia musical, da tradición galega e demais. Claro, cando tes un panorama deste tipo, realmente o que é necesario son políticas máis estruturais e un apoio moito máis integral. Non é por botar balóns fora, ni moito menos, pero creo que esas políticas integrais, ese papel, correspóndelle á administración que ten competencias e capacidade para facelo, neste caso a Xunta de Galicia. Nos intentamos ser un elemento de apoio, a través, xa digo, cito simplemente 3 cuestións e deixo aí. Temos liñas de subvención para todas as entidades que se dedican fundamentalmente ao ámbito da música, do baile tradicional, tanto a nivel de actividades como de investimentos. Temos liñas de apoio para proxectos que lles chamamos proxectos singulares de especial interese cultural, no que terían perfectamente cabida moitos dos proxectos dos que, de alguma maneira, se integran os que podemos entender que forman parte destas xornadas. E despois temos unha liña de programación propia vinculada fundamentalmente ao Teatro Colón, porque unha das características que temos na Deputación da Coruña é que non somos unha administración programadora, sino que somos unha administración que fomenta que outros fagan programación, fundamentalmente os concellos, as entidades sen ánimo de lucro. Entón, digamos que somos, creo que se nos percibe a veces como unha consellería en pequeno, pero xa me gustaría ter a capacidade económica e a capacidade tamén de competencias e de funcións para poder desenvolver unha política cara ao conxunto do país que neste momento non está nas nosas mans. Gracias, Xavier. Bueno, vamos a ver se o lucro da sesión somos o suficientemente creativas como para dar unha idea. E faltan, bueno, pois a ver, eu personalmente e profesionalmente admiro moito a Julio, porque é verdade que a maioría dos programadores non arriscan nin a metade, nin a cuarta parte do que facedes vos sin saber audio. Levades, é verdade, que moito tempo sachando, imagino a veces con máis glorias e outras veces con alguna pena tamén, pero ao final conseguides ir educando ao voso público, creando novos públicos tamén, que me parece que é algo importante, que necesitamos moito, e conseguindo que as vosas programacións, vayan encaixando ou vayan calando e sempre teñan ese oco para a creación a partir das músicas tradicionais. Entón, eu quería preguntarte como é o teu proceso, como concibes tú cada programación e que importancia ten aí dentro dese proceso a música de raíz. Bueno, a verdade é que realmente é unha cuestión de cultura, unha cuestión educativa, e nós sempre defendemos que a aproximación que se debe de facer á música, seguindo a analoxía con outras artes, debe de ser un achegamento desde a perspectiva da música como un todo onde realmente para nós o máis importante, inda que pareza anecdótico, é como se construe a música, que é o sonido. Entón, a nós non nos preocupa demasiado nin a melodía, nin a armonía, nin o ritmo, e ao mesmo tempo preocúpanos todo. Pero con isto quero dicir que para nós, a diferencia do tópico que se dedica a música a unha linguaxe universal, nós, sin embargo, pensamos que é todo o contrario, non é unha linguaxe universal, son miles de linguaxes as que circulan polo mundo, e, de feito, a percepción que se ten da música é moi distinta dunha cultura a outra, é moi distinta do norte ao sur e do leste ao oeste. Entón, cando faz unha cultura
pedagóxica desde o punto de vista da sonoridade, neste caso das músicas, e sobre todo defendes as músicas como esa arte onde te podes aproximar desde distintas perspectivas, sae con moita naturalidade a unha programación. E realmente non nos preocupa demasiado si esa proposta que imos a programar ten ou non ten achegamento ou ben das raíces, non? Entre outras cousas, porque habería moito que falar do que son as raíces, non? Pero, bueno, para non meternos nese lío, insisto, para nós o realmente importante é que aporta esa música. Entón, a partir de aí, facemos unha programación que sí, de forma premeditada, evidentemente, buscas ofrecer distintas aproximacións a esa sonoridade segundo a capacidade que ten o artista para presentar a súa proposta. Creo que é moi necesario, eu recordo unha charla fai xa bastantes anos onde eu demandaba nunha mesa que é moi importante traballar esa pedagogía da música, non? A diferencia das outras artes, por exemplo, a pintura, sin irnos máis ás artes da representación, por exemplo, o cinema ou, por exemplo, as artes escénicas, onde hai un público que pode achegarse, independentemente de se o que vai a ver vai a ser cinema científico ou cinema policíaco ou cinema de aventuras, ou mesmo nas artes escénicas, coas diversas propostas que pode haber dende a danza tradicional ou danza contemporánea ou danza clásica, etcétera, etcétera. Sin embargo, na música somos demasiado fetichistas e isto pasa porque ao longo dos anos e sobre todo no século XX temos unha formación musical que está moi vinculada a un tipo de gusto. Independentemente de que esa música sexa de raíz ou sexa contemporánea, estamos falando dunha música moi uniforme, sexa cal sexa o estilo no que se interpreta. Por que? Porque todo vai baixo a dictadura, por chamarlo así, do gusto. Entón, cando realmente o que te preocupa é, ou o que te gusta é buscar esa música que teña certa melodía, certa armonía, evidentemente, pois solamente vas a percibir a música dende un punto de vista ou dende unha escoita moi direccional, non? Insisto, creo que é unha cuestión de educación e cando un xa ten asimilado ese concepto da música, pois ten a posibilidade de ofrecer as grandes variedades que nos ofrecen os artistas de todo o mundo, non? Pero ti segues sendo consciente que é unha aposta moi valente. É dicir, que vos non sodes administración, nin con máis nin con menos recursos, non? Sodes unha empresa con un enfoque en certa medida hasta filantrópico, pero ao fin e ao cabo unha empresa da que depende xente e aínda así se fai esa aposta, non, arriscada. Sí, bastante filantrópicos somos. Sempre comentei que somos expertos en vaciar auditorios. Ou non enchelos, depende de como se mire. Non, dicir, este é unha broma, non? Afortunadamente, co paso dos anos aprendes tamén a buscar un equilibrio, non? Dicir, non hai que situarse sempre por riba do público, non? Dicir, o público sempre tes que terlle máximo respeto e evidentemente sabemos que hai propostas que van a ser moi difíciles de percibir. Por lo tanto, buscas un equilibrio entre esa innovación sonora, pero ao mesmo tempo que estea adaptada a todo tipo de públicos. Non se trata de practicar un comisariado excluinte, non? Sino que se trata do contrario, se trata de dicir, bueno, pues vou intentar achegarme ás persoas, vale? Aportando aquilo que realmente me interesa, pero sin reseitar a parte máis importante que a parte do público, non? Bueno, ainda así, ten moito mérito, precisamente neste contexto da ditadura do gusto, non? Conseguir levar a tantas persoas e deixar a moitas outras en terra, cando non é posible conseguir entradas a tempo, non?
levalas a unha illa para facerlles unha proposta que non van saber exactamente cal é hasta que desembarquen, non en San Simón. Iso de mérito, e eu creo que se corresponde, bueno, pues con un montón de anos facendo pedagogía, educando a xente e ao final propoñendo cousas de moitísima calidade que sabes que podes ir ali a cegas porque vai gustar, pois porque vai a ser de calidade, logo podes darlle pois entre o 6 e o 10 según as túas referencias, etc. A nota que sexa, pero vai ser sempre de calidade. E faltanos Jordi. Jordi, bueno, desde Cataluña, no, que é ese país pois idolatrado polos galegos en moitos ámbitos, e neste, pois tamén. Contanos como traballades vos na Fira, como trata o público catalán as músicas de raíz e que apoio teñen tamén estas músicas por parte das administracións. Vale, pues yo cojo este último punto, ¿no? De instituciones y Fira, porque precisamente Fira Mediterránea somos una fundación pública. Por lo tanto, ya hay, ¿no?, de entrada un apoyo institucional con la creación de este mercado estratégico de raíz, ¿no? Que me quiero contar un poco más específicamente cómo trabajamos, pero nosotros ya somos una fundación pública con dos grandes partenariados, Departamento de Cultura de la Generalitat de Cataluña y el Ayuntamiento de la Ciutat de Manresa, ¿no?, de la ciudad. La ciudad dentro de este marco, nosotros nos situamos dentro del marco de los 6 mercados estratégicos pues, que tiene el Departamento de Cultura de la Generalitat, ¿no? Y yo creo que es importante, cuando hablamos también de apoyo institucional, dentro del Departamento de Cultura de la Generalitat, ya hace muchísimos años que hay una Dirección General de Cultura Popular. Por lo tanto, hay una mirada específica a la cultura popular y a todos los sectores de la cultura popular. Por lo tanto, esto es otro factor, creo, importante a tener en cuenta, ¿no? Desde Fira Mediterránea, ¿cómo trabajamos nosotros? Pues estamos dentro de estos 6 mercados estratégicos que tiene el Departamento de Cultura. Hay danza, circo, artes de calle, médico familiar, música moderna, pero también hay Fira Mediterránea que ya está mirada pues, a la raíz, al patrimonio material. Por nosotros no somos una fira de una disciplina, sino somos... ¿Me escucháis? Sí, sí. Sí, Jordi, continúa. Gracias. Pues hacemos esta mirada multidisciplinar, ¿no? No solo una mirada de disciplinas, sino multidisciplinar. Nuestra característica es este trabajo, pues a partir de la raíz, a partir del patrimonio inmaterial, pues estos trabajos que hacen los artistas, ¿no? Por lo tanto, creo que un buen punto de partida también es crear estas especificidades, estas miradas concretas que sirven, pues, para trabajar profesionales, público, artistas, como es el trabajo que hacemos desde la FIRA, ¿no? Nosotros trabajamos en estos 3 ámbitos, profesionales, artistas y público, porque creemos que para ser un mercado profesional de propuestas de raíz, que tampoco me voy ahora a meter en definir qué son las propuestas de raíz, ¿no? Pero trabajamos estos 3 ámbitos, trabajamos en el ámbito profesional, por lo tanto en crear conexiones entre profesionales, en establecer este mercado, en poner en conexión artistas con programadores, en tener un programa internacionalizador para nuestros artistas, o sea, trabajamos este ámbito, pero creo que también es muy importante trabajar con los artistas, acompañar a los artistas. Creo que este foco lo estamos poniendo en los últimos años en la FIRA y va a ser un foco que vamos a ir haciendo crecer en la FIRA, que es acompañar también a los artistas, ayudar a la coproducción de proyectos. Y estoy diciendo la coproducción porque creo que esto es una segunda llave, ¿no? Que es decir, creo que caeríamos en un error si la mirada que tiene la FIRA o lo que tiene esta Dirección General de Cultura Popular es si nos quedamos endogámicos en nosotros mismos. Y creo que lo interesante de aquí es trabajar en red, trabajar con los otros mercados estratégicos, trabajar con otros festivales, sean ya de cultura popular y de raíz, pero especialmente con aquellos que no lo son y que por lo tanto no programan habitualmente raíz en sus espacios, en sus festivales o en sus mercados. Y por lo tanto en este soporte al artista, en este acompañamiento, en esta coproducción, lo estamos haciendo desde esta doble faceta, ¿no? De implicar
al sector ya, a los festivales de cultura popular, pues para que generemos un circuito, pero a la vez pues a equipamientos como el Mercat de las Flors, como el Auditori de Barcelona, etcétera, etcétera, Firatárraga, por ejemplo, que no trabajan habitualmente con proyectos de raíz, pero que nosotros los podamos implicar pues ya desde un minuto cero en una ayuda a una coproducción de un proyecto artístico, y acompañamos al artista y a la vez nos estamos introduciendo las propuestas de raíz más allá de nuestro marco específico, ¿no? Por lo tanto, esta doble clave, ¿no?, de poner una estrategia como Esfera Mediterránea, en que nos fijamos y trabajamos todo el año para los proyectos artísticos de raíz, pero trabajando siempre en red con otros festivales, en otros equipamientos, pues para expandir, ¿no?, estas propuestas de raíz y no trabajar endogámicamente solo para el sector y en el sector, ¿no?, para entendernos. Y la tercera gran rama que estamos trabajando es con el público, porque creemos pues, que desde la FIRA también podemos ayudar a hacer llegar todos estos proyectos al público, no solo al mercado profesional, o no solo trabajar con los artistas, sino también trabajar con el público, ¿no? Y que desde la FIRA también sea como un pequeño escaparate pues, para el público y para ir haciendo mella ahí en él. No sé, esta primera visión un poco general de cómo trabajamos en la FIRA y cómo también es un poco, a partir de esta Dirección General de Cultura Popular, cómo es también el soporte pues, que da desde la Generalitat un poco el trabajo a los proyectos artísticos de raíz. Pues lo has contado muy bien, Jordi. Parece sencillo. Casi nada. Yo quiero preguntarte también cómo son vuestros archivos sonoros de música tradicional, ¿no? Tengo esta curiosidad. Si hay muchas recogidas, si están bien conservadas, si se trabaja mucho a partir de ellas. Yo creo que encontraríamos ejemplos de todo tipo, la verdad. Colgando también de la Dirección General de Cultura Popular, que os hablaba ahora, también está la Fonoteca de Música Popular. Y ahí, por ejemplo, es donde está todo el material de la obra del cancionero popular, que es todas las misiones pues, de investigación que se hicieron a inicios del siglo XX, que precisamente en el 2022 celebraremos 100 años de las primeras misiones que se hicieron por toda Cataluña, pues para recoger todas estas canciones pues, que se cantaban por toda Cataluña, ¿no? En la fonoteca, por ejemplo, hay este material, pero también hay muchos archivos o mucha investigación desde el mundo asociativo, ¿no? Esto, no todo en Cataluña depende de esta Dirección General de Cultura Popular que os hablaba, ¿no?, sino que ha habido muchísimo trabajo, y creo que es otra característica importante desde el mundo asociativo. Y por eso, aparte de citaros la fonoteca, que sería como el organismo oficial, ¿no?, que tiene cura de todo este archivo sonoro que me preguntabas, Marian, voy a poneros un ejemplo, que es el Cantut. El Cantut primero fue un cancionero popular, fue una recopilación de muchos investigadores que recogieron canciones populares de Girona, de las comarcas de Girona concretamente, es de este ámbito, de la provincia de Girona. Hubo una persona, Albert, pues, que recogió de diferentes personas pues, todo este material que se hizo esta investigación y que se hizo esta recopilación de canciones, pero lo que han creado con este archivo sonoro, primero es crear una página web, cantut.cat, que lo podéis consultar. Ahí podéis encontrar todo este archivo sonoro, pero yo os quería poner como más interesante incluso es que cuando ya entráis en esta página web hay como tres partes, ¿no? Hay todos los archivos para entendernos, por tanto el cancionero. Otra parte hay el festival, a partir de ahí se ha creado un festival para devolver, ¿no?, todo este material a la sociedad, pero no solo devolverlo como solo en ámbito artístico, que también, porque hay un ámbito específico de producciones, y aquí, por ejemplo, en la FIRA es donde colaboramos con el festival, es en la ayuda de coproducir material artístico a partir de este cancionero, pero también lo hacen llegar para provocar que se canten estas canciones, ¿no? Por ejemplo, este verano hubo una iniciativa del Hostal Cantut, y es que tú podías reservar para ir a hacer una cena en un restaurante, creo que estaba cerca de Bañolas, pues, y cada miércoles, no recuerdo exactamente, pues había pues, un grupo, pero su trabajo no era presentar
su proyecto artístico, sino hacer cantar canciones de este cancionero, ¿no? Por lo tanto, también provocar que se cante, provocar que los artistas trabajen con todo este material, pero a la vez pues que el archivo sonoro pueda ser consultable para toda la población. Esto es oro, es un ejemplo que es fantástico y es a través de un proyecto asociativo, ¿no? No depende de apoyo institucional, ¿no? En este caso. Sí que tenemos, como os decía antes, también es la fonoteca, que es donde hay toda la parte oficial del archivo sonoro y que mucha gente pues entrega ahí sus materiales. Bueno, aquí en Galicia, en canto a la situación dos archivos, que me corrixan e que me complementen os compañeiros, a situación é un pouco complexa, non? Temos donacións de persoas moi generosas que traballaron moito nas recollidas e esas recollidas están hoxe a disposición do público, como poden ser Miñero e Pintero e Luis Prego. Están a recordar dos estrexeiros, chamamos dos de Xugar e Alma e Gustav Kenningsen, e despois está un inxente traballo aínda por descubrir, seguramente en boa parte, de moita xente que entregou moitas horas da súa vida e medios propios a facer esas recollidas, pero que agora non encontraron no seu momento apoio público para facelas, nin agora encontran apoio público para poder digitalizalas e bueno, pues que se conserven, que se custodien como se debera e que se poda tamén traballar a partir destes recursos. Pero bueno, é verdade que partimos de un gran patrimonio xa coñecido e de disposición do público. E aquí, pois, unha vez máis, así por alusión, eu quería preguntarlle a Xavier si estamos realmente desaproveitando un gran tesouro e unha grande oportunidade que nos permitiría facer creación que realmente fose diferenciadora, creación musical que poda diferenciar a Galicia no mundo, e neste sentido, pois, insisto, e apóyote, non? Na tua defensa anterior non pretendo descargar na reputación da Coruña, moito menos todo o peso desta cuestión que é dunha magnitude enorme, pero que crees que debe estudiar, conservar e traer á luz moitos destes archivos que non sabemos onde están. Sí, a ver, eu creo que desde unha perspectiva así un pouco de política cultural, no caso galego, a mí hai un elemento que me resulta moi chamativo, non? E é que en todo o desenvolvemento das diferentes institucións culturais da autonomía, por decirlo así, se vos dades conta, prácticamente foronse creando ferramentas específicas para abordar desde un enfoque ou desde outro, pero prácticamente todos os ámbitos da cultura. É dicir, ao longo da autonomía, créase o Centro Dramático Galego, créase o Centro Galego de Arte Contemporánea, créase o CEGAI para o ámbito do audiovisual, unha escola de imaxe e son, unha escola de arte dramático, etc. E resulta curioso, e dá que pensar, que xustamente naquele elemento no que eu creo que somos, tanto cualitativa como cuantitativamente, unha potencia, pero porque tamén os propios números así o indican, non? É dicir, eu lembro, creo que do ano 2006, un informe que penso que coordinara naquele momento, Chito se acorda, creo que fora Rodrigo Romaní, no ano 2005-2006. O Libro Branco, efectivamente, da música do baile tradicional. Non recordo as cifras, pero, bueno, é dicir, o volume de persoas, non? Que de forma directa estaba vinculada á música e baile tradicional era enorme, é dicir, enorme, non? Entón, non deixa de ser curioso, digamos, que os diferentes sectores da cultura, por dicirlo así, fosen capaces de que, con mellor ou peor sorte, non? Ou para cumprir unha función máis eficaz ou menos, pero foron capaces de crear ferramentas administrativas específicas, non e propias, para traballar un determinado ámbito, e que xustamente, pois, nun ámbito como pode ser o da cultura tradicional, as músicas de raíz, ou, en definitiva, pois, un pouco nese sentido amplo, pois que no caso galego non se fixese, non? Eu teño, en algún momento teño pensado, e non é porque aquí este a Chito, que de alguna maneira
un pouco a imitación do modelo que estaba comentando agora Jordi de fundación, que de alguma maneira eu creo que a Central Folque, sendo unha asociación e con moitísimos menos recursos, claro, pois estaba suplindo ese espacio, non estaba cumplindo, eu creo que durante uns anos foi realmente o centro galego, polo menos no ámbito da música, pois o centro galego de referencia no ámbito da música tradicional, das músicas de raíz e demais. Desde logo, creo que cara a futuro, eu penso que hai, o que comentaba Jordi, non, de que en Cataluña, pois, efectivamente, hai moitos anos, eu lembro no 2007 ou 2008, por aí, lembro que tiveramos unha reunión, xustamente, creo que se chamaba daquela, o Centro, creo que era o Centro de Cultura Popular e Tradicional de Cataluña, Jordi poderame corrixir se non era así, e chamaba moito a atención porque eu observara, analizar un poquinho o tipo de subvencións de liñas de traballo que tiña aquel centro, non? Había tamén unha fundación que era a FUSIC, a Fundació Societat e Cultura, que organizaba cousas como unha cousa que me chamou moita atención, que era a Escola Catalana da Festa Popular, non? E entón, claro, a mí pareceme sorprendente que desde a Administración Pública catalana se fomentase a creación de festas populares, de carácter popular, non? E entón, claro, pensaba na nosa realidade e dicía, claro, pero nós temos a montón de festas populares, por así decirlo, non? Pero nunha dinámica moi social, moi de base, e xustamente o que falta é o soporte institucional, non, por así decirlo. Entón, que cousas se poden facer? Vamos a ver, eu creo que unha cuestión básica e elemental a nivel galego, a nivel de política cultural galega, é que este ámbito ten que contar cunha ferramenta administrativa propia e específica, porque o precisa, e porque, xa digo, tanto cualitativa como cuantitativamente, hai un campo que abordar e dunha forma multidimensional, non? É dicir, desde o ámbito da investigación, da difusión, do apoio á produción de proxectos, non? En fin, en todas as súas variantes, non? E despois, co que ten que ver, e xa remato, coa cuestión máis dos arquivos ou de, digamos, da recollida e do coidado, non? Do patrimonio. Bueno, aí hai cuestións que en algún momento hai que tamén abrir certos debates, non? É dicir, cal ten que ser o papel do Consello da Cultura Galega para este tipo de cuestións. Hai un fondo cultural galego recollido no Estatuto que nunca se chegou a desenvolver. Hai un arquivo de Galicia, Arquivo Nacional de Galicia, que iba a ser no seu momento, que habría que ver que función tería que cumplir neste tipo de patrimonio. Entón, bueno, creo que é un debate, é dicir, creo que hai moito que facer, creo que non é tan difícil, é dicir, eu creo que non é un problema de falta de ideas ou de que non sejamos capaces de definir colectivamente cales son as cuestións máis prioritarias, máis urxentes do que hai que facer, senón que, bueno, creo que o que falta, digamos, é ter unha visión máis estratégica, non? E máis, por suposto, de país, non? Por eso decía, non era unha excusa, nin me sinto, vamos, cuestionado ni moito menos, non? Pero decía no sentido de que estamos falando de políticas que teñen que ser políticas de país, non de provincia, non? E, polo tanto, nin siquiera unha cuestión de recursos, sino máis ben de natureza e de competencias, non? Bueno, ainda así, digamos, pois máis alá do que a xestión dos arquivos, eu quería que Julio e que Chito, pois, aproveitando máis que temos aquí a Xavier, e desde o seu pequeno, non? Desde o seu pequeno núcleo de resistencia, vamos a chamarlle así, un símil un pouco axteriano, como se poda entender. Que cousas pensáis vos que lle podemos pedir á administración dentro do que é crear dinámicas? Un pouco como as que nos contaba Jordi, quizáis, e poñendo mellor o foco pois, en iso que falta, que son as residencias artísticas, e promover de que formas, con que ferramentas, a creación contemporánea a partir deses arquivos. Que se lle pode pedir á administración que non está sucedendo? Mentres non te ha chegado esa magnífica achega de Xavier, que realmente crear o órgano, non? Que lle dé forma a todo iso, non? Pero tal e como temos o mapa agora mesmo, que se lles pode pedir? O primeiro que te deixen traballar. Eso é moi importante, porque ás veces a administración é un problema, realmente. E eu realmente, no noso caso, non? Antes non quixen entrar en detalle en todas as cousas que facemos ou nos dedicamos.
Xa che botou unhas flores aquí, Xavier, tú non te atreviches, pero... Sí. Grazas, a ver. Pero, bueno, eu quero referirme a unha cousa en concreto, que é o traballo no rural. Realmente, nos facemos moitas producións a partir de un patrimonio, cando se fala, non? De volver ás comunidades, non? Os arquivos. Pero a que comunidades? A Santiago de Compostela? Porque a xente que vive no Courel non é de Santiago de Compostela. Non sei se é a mesma comunidade. E se está articulando algo para que eses arquivos ou esas actividades, ese potencial que se consigue coas ferramentas artísticas da música ou da arte ou da regueifa, ou me dá absolutamente igual, non? Cualquera dos recursos da nosa tradición oral. Sí. Non sei se é algo do micro este. Non. Pois eu... No, que quería comentar aquí que perdía o fío. Nos temos feito producións, pois iso, por exemplo, no Courel, cobrindo, ou recentemente no Monte Quinxo, ali, chegando Xerés cos indodolelas, andando cos veciños de unha aldea a outra, non? E chegas a estas poboacións e son concellos realmente desestructurados, absolutamente, onde non hai xente nova, están emigrados. Quen está á frente dos concellos, aínda que teña boa vontade, ten uns recursos económicos e unha disposición realmente cativa, non? Non hai cousa máis horrible neste mundo que sentirte como un paracaidista, que chegas hasta ali, faz unha actuación e te marchas, ou algo así. Eso tampouco ten que ver con a nosa actividade, pero realmente xenerar dinámicas de envolvimento coa xente local para que teña un aproveitamento efectivo e para que se xeneren iniciativas, me dá igual, digitais a través das escolas, interxeracionais, levando xente das cidades do ámbito internacional tamén a esas localidades, xenerando riqueza e dinamismo hai en eses lugares, porque son eses lugares realmente os que nos poden dar un público diferenciado para mañán e formado e orgulloso do seu patrimonio e consciente de que se pode e se debe modificar e transformar porque xa van a ter esa linguaxe integrada, non? E realmente para min é o máis complexo, non? Precisamente por este compromiso que temos co este tipo de produccións. Chegar alá, botar meses integrándote, aprendendo desa xente local, desa comunidade local. E logo, pois sí, igual traballas con unha diputación, que son ámbitos territoriais, e os ritmos da administración non son eses. Non se dedican, non están un pouco para iso, e as ferramentas, ás veces, que te ofrecen, pois aproveitas o que podes, non? E entón eu aí vexo moitas veces un vacío no medio, porque eu teño explicado isto moitas veces tamén a representantes, falábamos da Xunta de Galiza, ou de ámbitos supraterritoriais, e te dicen que é unha cuestión local. Non, é que é a cuestión central, é a estructural. Entón, se non atendemos a isto, non quero outro chiringuito, vou a dicir agora, falando das administracións, que non sabemos moi ben para que funciona, que cando vas a consultalo non acaba de funcionar e que non está respondendo, moitas veces, eu creo, as poucas iniciativas que se puseron, salvando cousas específicas que penso que están ben, eu creo que son moi melloráveis as relacións co usuario final e co mundo empresarial en particular, porque non se cree niso. Chegou ao argumentario político, sí que chegaron as palabras de patrimonio, non? E agora o patrimonio inmaterial, e todo o mundo quere declarar cousas patrimonio inmaterial, porque é como se fora unha medalla que se vai a colgar o político, sin entender o que hai detrás diso, nin apostar realmente para iso. Non, eu xa truxen para aquí como que entrai unha carretera, non? Non vai diso. Por iso digo que as administracións parece que son un mal necesario, non? Hai moitas cousas que non se poden facer sin elas, pero consumen, non? Moita enerxía. E outra cousa xa como usuario e como cidadao é un inferno toda esta cousa da digital que nos meteron, que metemos cantidad de horas, xente profesional moi especializada en ámbitos específicos, resolvendo que o PDF que te dan non se carga en a versión de non sei que navegador. O sea, pero isto que é? O sea, e eu en cualquier foro que teña oportunidade vou a decir que, por Dios, que alguén meta mao aí e nos libere de esa pandemia.
Bueno, pois por alusións, creo que se ve comparado. Non por alusións, digamos, para facer un comentario a partir do que Chito estaba comentando, non? Eu discrepo coa caracterización que Chito... Sí, digo que discrepo da caracterización, entendo e comprendo perfectamente e sei que a relación do administrado coa administración é terrorífica. Incluso aseguro-vos que a administración das persoas que somos persoal, neste caso eventual, e traballamos nunha administración, pois é un padecemento constante. Abriríamos outro debate que ten que ver coa adecuación da legislación á lógica da cultura, non? Pero, bueno, ese non é o debate agora. Ao que vou. Eu creo que a administración non é un mal necesario. Eu creo que a administración ten que cumprir unha función, hai que ser exixentes para que cumpra esa función, e o que é un problema é que non o faga ou que o faga mal. E poño un exemplo moi claro. O ámbito da danza contemporánea, en xeral da danza, do 2006 ao 2010, 2006-2009 fundamentalmente, o ámbito da danza contemporánea viviu un certo esplendor, por decirlo de alguma maneira para entendernos, a nivel galego, xustamente porque se crea cámbiase radicalmente unha política que había unha cousa que chamaba Ballet Gallego Rei de Viana, non sei se vos acordades del, Ballet Galego Rei de Viana. Acábase co Ballet Galego Rei de Viana e crease un centro coreográfico galego que traballa no apoio á produción, na volta de xente, de bailarines e bailarinas que estaban fora de Galiza para que pudesen volver a Galiza, en liñas de formación do ámbito da danza. Eso vai xerando pouco a pouco un certo mercado, unha certa distribución. É dicir, puxose en marcha unha dinámica desde a administración que consigue cambiar cualitativamente a situación neste caso, dun ámbito, non? Entón, eu concordo con Chito en que crear máis chiringuitos para repetir os mesmos erros non o queremos, non serve de nada. Agora, creo que o ámbito, non sei exactamente a que chiringuito, podo intuir a cal se refería Chito, podo intuílo, pero tampouco é necesario explicitar aquí máis do preciso, non? Agora, creo que este ámbito, insisto, sí que penso que merece unha ferramenta administrativa. Despois poderíamos poñer a fórmula, o nome, o que sexa, pero sí unha ferramenta administrativa específica e adaptada ás necesidades dese ámbito. E igual a necesidade principal dese ámbito ten que ver co traballo sociocomunitario que de alguma maneira era o que se estaba referindo Chito, non? En determinadas contornas, non? Bueno, entón, eu creo que Chito tocou tamén un tema importante que é o da necesidade de descentralización, non? Que ademais a mí me parece moi curioso que sendo como somos periféricos nos propios sigamos, non? Pois exercendo un pouco así ese desatendemento e ese desleixo dentro do noso propio territorio. Creo que é importante tamén facerlle entender iso á administración, que todos formamos parte, que hai que atender o rural, que probablemente concorremos a fondos europeos precisamente, non? Porque hai uns territorios máis rurais e despoboados como estes que mencionaba agora Chito, pois que pode ser en Trimo, e aproveito aquí para facer un pequeno paréntesis porque citou a Sindo, que é unha das pezas sonoras que vades a poder atopar no paseo sonoro que propoñen as xornadas dentro de Compostela, e decía que estes territorios son o motivo polo que nos puntuamos en Europa para recibir fondos, pero logo cando eses fondos chegan realmente non sabemos tamén, non? Como é o reparto e o que se percibe é que o reparto pois sempre está un pouco máis enfocado cara ao eixo atlántico. A política é complicada, pero temos que lidiar con ela. Eu quería preguntarvos tamén cales pensades que son neste momento os atrancos para vender e levar hasta o público a música tradicional, non? E cales son os posibles mercados que se atopa agora a música tradicional, a música de creación que se fai en Galicia a partir dos arquivos tradicionais. Sí, gracias, Julio. Bueno, a ver, independentemente de que toquemos temas puntuais e
tema concreto asa perspectivas ou ideas moi interesantes. O problema de base, insisto unha vez máis, é o mesmo de sempre, non? É dicir, falta pedagogía, falta cultura, non sabemos o que é a música, non somos capaces de percibir todavía a capacidade social, non somente artística, social que ten a música. Estamos a falar da música dende o punto de vista do arquivo, do material. Non podemos esquecer a música dende a perspectiva inmaterial. Refírome, por exemplo, nun tema como que estamos a vivir, nun presente como que estamos a vivir, que é un presente de aillamento, de confinamento, onde estamos separados do espazo público e onde as posibilidades de ir a ver música en directo están moi limitadas. A ver se somos capaces de percibir o significado que ten a música dentro das nosas vidas, dentro dese espazo de convivencia, vale? Entón, como non temos ou non somos capaces de percibir o que significa a música, evidentemente é moi difícil que teñamos a sensibilidade, vamos a dicir, expandida da importancia dun arquivo. E calquera dos vértices que toquemos alrededor da música, neste caso estamos a falar de arquivos, derivan sempre deste mesmo principio, non? Falamos de institucións, falamos de administracións, todas ou case todas ven na música única e exclusivamente un medio de representación. E, sin embargo, hai moitas posibilidades de facer proxectos interesantes que indirectamente teñen que ver cos arquivos, aínda que directamente non traballen cos arquivos. Este foi o caso, por exemplo, dun proxecto que fixemos moi interesante na Coruña que se chamou Música en Branco, Memoria dunha cidade. Era un proxecto de traballar a memoria das persoas, de como ligaban os seus recordos alrededor das cancións en distintas xeneracións, en distintas etapas da súa vida, e aí, nese traballo específico, estábamos a realizar realmente unha investigación de arquivo, non? E isto, se o conectamos con esta última pregunta que acabas de facer, Marián, pois ten que ver no sentido de que cando non temos esta dimensión espacial e emocional do que significa a música, é moi difícil que nos acheguemos ás realidades, non? Últimamente hai certa preocupación por falar de internacionalización da música. E sempre cando falamos de internacionalización da música dos nosos músicos, sempre pensamos en sacar os nosos músicos fora do territorio. E a pregunta é, os problemas dos nosos músicos fora do territorio son diferentes dos problemas dos músicos que veñen de fora a tocar no noso territorio? Non, son os mesmos problemas. A dificultade que ten un músico galego para tocar en calquera parte do mundo é prácticamente a mesma dificultade que calquera músico do mundo ten para tocar en Galicia, si exceptuamos aquelas músicas ou aqueles artistas que realmente teñen esa capacidade comercial de achegarse a ese territorio. Pero é unha porcentaxe mínima. Nos que traballamos con músicos de todo o mundo, atopamos esa dificultade. Entón, o que intentamos transmitir sempre, cada vez que falamos de internacionalización dos nosos músicos, é que estás a facer ti para traer músicos de fora? Porque o mellor non se trata tanto de levar os músicos nosos a fora, sino que se trata de traer músicos de fora aquí. E, evidentemente, como toda administración debe de ter unha responsabilidade cos artistas do país, evidentemente hai estrategias para que haxa un camiño de ida e un camiño de volta. E para min eso realmente non estou dando unha fórmula, simplemente estou transmitindo unha mensaxe. E a mensaxe que quero trasladar é: pensemos na reciprocidade, pensemos que as dificultades que os galegos temos para tocar fora son as mesmas dificultades que os de fora teñen para tocar aquí, para chegarse aos públicos de aquí. Por eso son tan necesarios eventos como a Fira de Manresa. Pois sí, eu quería agora dirixirme a Jordi, porque, bueno, parece que hai, se percibe que pode haber cada vez máis público, máis demanda para este tipo de música. Estase
conseguindo chegar a públicos aos que antes non se chegaba, pero aínda así segue sendo difícil, non? Para este tipo de propostas meterse dentro da roda do éxito. Ás veces ocorre e aparece un Rodrigo Cuevas que o consigue e aparecen uns hermanos Cubero que tamén o consiguen e logo non sabemos por qué Eliseo Parra non o consigue. Cal pensades que pode ser a fórmula do éxito ou a maneira de achegarse ao público? E vou lanzar esta pregunta para Jordi, que ten a oportunidade, bueno, desde dentro, non? Pois, supoño, valorar moitos proxectos cada ano e ver despois como funcionan, como evolucionan tamén. Y ojalá tuviéramos la fórmula del éxito, pero esto es imposible. La verdad es que hay proyectos a veces que sorprenden perfectamente y por ejemplo, creo que fue 2017 que estuvo Rosalía con Refri en la Fira y hubo, creo que 15 espectadores en el concierto. O sea que a veces también, bueno, no sé, ¿no? Las fórmulas del éxito son muy complejas y creo que darían no para un debate, sino para largas horas de hablar de eso, ¿no? Pero cogiendo un poco lo que decías, Mariana, al principio, sí que hay, o sea, nosotros en Cataluña tenemos problemas de circuito de los proyectos de raíz, o sea, sí que tenemos unos ciertos circuitos creados, muchos de ellos desde el mundo asociativo. Por ejemplo, conoceréis el Tradicionarius, supongo, ¿no? El Centro de Artesà Tradicionarius, que es este centro en Barcelona que trabaja con música de raíz, en que tiene un festival que este fin de semana está acabando. Por lo tanto, es un centro de referencia creado desde el mundo asociativo. Os hablaba del Cactus, que es otro proyecto también con festival desde el mundo asociativo. En danzas tradicionales tenemos el Danza, por ejemplo. Tenemos como toda una estructura de asociaciones, de festivales que sí que promueven un circuito de las músicas de raíz, pero en el ámbito de programación en teatros públicos, en auditorios públicos, esto cuesta un montón de poner proyectos que trabajen de raíz ahí. Ahora estamos viendo un cambio en este sentido. Y es verdad que desde hace unos años, y creo que esto el confinamiento lo ha llevado un poco más a trabajar con estos proyectos, pues que miran el kilómetro cero, que trabajan más con la tierra, con la ruralidad, ¿no? Que esta mirada ahora está un poco de moda, ¿no? En este sentido. No sé si será una moda positiva y por lo tanto realmente nos vamos a mirar estos proyectos realmente, ¿no? Como decíais ahora vosotros, con todo el contexto que generan, con lo que pueden, ¿no? Aportar en la sociedad, o van a ser simplemente pues, un paso de los modernos, que decimos, ¿no? De que ahora este tipo de proyectos, pues durante X años, pues los tendremos más encima de la mesa, ¿no? Yo creo más con el trabajo a largo plazo, creo más en involucrar a todos estos equipamientos, a todos estos festivales que no trabajan habitualmente con proyectos de raíz, en que estén metidos en producciones, en residencias, en creaciones, por lo tanto, trabajar muy codo a codo con artistas, con estas estructuras, con el mundo asociativo que os explicaba ahora, que creo que trabajando así, en red, en este trabajo común, es como vamos a intentar pues, que artistas que trabajan con estos proyectos no solo tengamos estos, ¿no? Estas flores, ¿no? Que ahora hablaba, si hermanos Cuberos, si Rodrigo Cuevas, si no sé quién, que son, para mí, son excelentes estandartes o abanderados, para decirlo de alguna forma, ¿no? Un poco de nuestros colectivos, pero que también haya como más todo un circuito de base para todos estos proyectos, ¿no? Que no solo luzcan las grandes flores, sino que también tengamos todo el jardín bien alimentado y podemos crear un buen sustrato, ¿no? Y para mí, pues es todo este trabajo de picar piedra, de trabajar con, por ejemplo, aquí tenemos el proyecto de Casas de la Música, pues de trabajar con ellos para que dentro de las residencias y las becas que da Casas de la Música, pues también haya proyectos de raíz, que los tengamos en todas las casas de la música que hay en Cataluña. Bueno, ¿no? Ir conquistando todos estos espacios, que normalicemos un poco todo este tipo de programaciones y que llegamos a un punto de desacomplejarnos.
porque creo que nos pasa que tenemos a los programadores y todos un poco acomplejados con este tema de la tradición y la raíz y todo este tema, que creo que también debemos desacomplejarnos un poco. No sé si os pasa a vosotros, pero como mínimo en Cataluña lo que son los artistas jóvenes están dando una mirada a la raíz, una mirada a la tradición muy desacomplejada, y creo que allí se están abriendo trabajos muy interesantes. Tenemos a Tartarrelena, tenemos a Arnau Viols, trabajos muy interesantes, porque yo creo que mi generación o generaciones mayores, yo creo que muchas veces cuando hablamos de raíz, de tradición, tenemos unas mochilas muy fuertes encima, mochilas que la gente joven no tiene actualmente encima, y creo que están aportando una mirada muy interesante a estos proyectos, y creo que estos proyectos pueden abrirse camino a espacios que no están habituados a trabajar habitualmente con la tradición, pero yo hablaría más de esto, de este picar piedra y de ir trabajando codo a codo para ganar espacios pues, para este tipo de proyectos. Sí, bueno, eu simplemente mostrar a miña admiración polo que considero que han posiblemente a mellor xeración de música en catalán que nos está a chegar desde fai, non sabría dicir si 3 décadas, 4 décadas, pero estou agora traballando na programación deste ano e teño a necesidade de rexeitar, de non convidar a tantos artistas que me gustan porque son todos catalanes ou das Baleares, no caso de Tartarrelena ou o caso de bueno, Luz Royce, que é unha artista maravillosa tamén, e bueno, e un montón, aparte xénero masculino e xénero femenino, non? É unha eclosión de creatividade asombrosa, non? E realmente, desde a distancia, pregunto en alto si isto non ten moito que ver con ese gran nivel que hai en Cataluña en programación musical, non? Dende fai moitos anos en Cataluña hai grandes eventos internacionais, hai grandes marcas internacionais, marcas contemporáneas, pero que incluso estas marcas contemporáneas que eu sigo dende fai algunha delas 20 anos, sempre tiveron a sensibilidade por programar músicas do mundo, aínda que estean disfrazadas de músicas avanzadas, non? Cando realmente é así, pero bueno, isto sería outro tema. E me pregunto se toda esta xeneración e eclosión de creatividade que temos nestes momentos que nos chega, ou polo menos que eu percibo que nos chega tanto de Cataluña como das Illas Baleares, ten que ver co gran nivel de programación, e isto é unha pregunta directa, Jordi, ten que ver co gran nivel de programación que nestes 2 décadas pois estamos a vivir ou estades a vivir en Cataluña. Yo creo que también te pondría otro factor, que es, por ejemplo, el SMUC, la Escuela de Música, Taller de Músics, que es formación también, y tanto SMUC como talleres de músics, etcétera, etcétera, creo que están haciendo una labor también muy importante en toda esta formación, ¿no? Por ejemplo, el SMUC, con toda la línea de instrumentos tradicionales que tiene, pues está sacando de ahí enormes talentos de músicos, ¿no? En este sentido. Y yo creo que también es otro factor también importante a tener en cuenta. Creo que también en parte de programación ha habido. No siempre ha sido, lo decías, creo que bastante correcto cuando decías muchas veces disfrazados de, porque esto también ha pasado y está pasando, y a veces vemos una realidad. En Cataluña también tenemos mucho complejo con la música tradicional y con la tradición y con la raíz. El año pasado, por ejemplo, en la FIDA, tanto los hermanos Cubero como Rodrigo Cuevas como tal, pues tenía compañeros que decían, hostia, ¿cómo nos fijamos también con lo que viene de fuera, ¿no? ¿Cómo percibimos esta imagen, ¿no? O sea, también os quería decir que a veces no, la imagen que tiene uno propio de lo suyo, también llevamos estas mochilas y estos complejos encima que a veces nos cuesta de percibir, porque, por ejemplo, desde aquí estamos viendo también propuestas interesantísimas que nos están llegando de Galicia estos últimos años o este año mismo, ¿no? En que desde el norte nos están llegando pues, proyectos muy interesantes. Y eso, respondiendo a tu pregunta, que ya me iba por las ramas, yo creo que pondría el SMUC, Taller de Músics, toda esta gente que está formando también y que está abriendo mucho la mirada
a la gente joven que se está formando y también mucho... Nosotros en la FIRA tenemos como tres claves artísticas y una de ellas es la gente joven. Y ponemos mucho empeño en joven, en acompañar primeros proyectos de artistas jóvenes, muchas de ellas chicas que están aportando Tartarelena, Marala, Joana Gomila, bueno, aquí mezclo un poco también con Baleares y País Valencià, pero hostia, que nos están aportando unas miradas muy interesantes, Ana Farré, Paula Grande, están haciendo una mirada muy interesante esta gente joven de una forma desacomplajada, ¿no? Trabajar con la raíz, y muchas de estas que te estoy nombrando, de estas artistas, pues salen de Taller de Músics, de SMUC, por lo tanto aquí pondría gran parte también del foco, ¿no? En esta formación. Ya no nos ve. Hola, aquí lo tenemos de nuevo. No sé si has escuchado... Sí, por un momentito, sí. Sí, no. Yo decía que, bueno, como lo has mencionado ahora en última intervención, quería preguntarte qué os está llegando de nuestra música y cómo se nos percibe desde ahí. Pues con mucha fuerza, con mucha creatividad últimamente, ¿no? Hoy, por ejemplo, nos estamos escribiendo, creo, con un grupo que ayer también estaban en alguna mesa, ¿no? Con Tanchungueiras, por ejemplo, ¿no? Con todo lo que están sacando este año. La percepción que tenemos es muy buena, pero no solo de ahora, ¿eh? Por ejemplo, este fin de semana también en Tradicionarios hay un buen desembarco gallego, ¿no? O sea, que ya también como trayectoria, no ya de artistas jóvenes de este año, pero también de trayectoria, creo que de Galicia han llegado ejemplos muy interesantes, ¿no? En Cataluña. Por eso os hablaba antes también de los complejos un poco que tenemos todos encima, ¿no? Que aquí también nos está pasando, ¿eh? Y nos está pasando. El año pasado teníamos Rodrigo Cuevas y los hermanos Cubero, por ejemplo, teníamos a Cocaña, y parecía ¿no? Hablaba con muchos artistas catalanes y parecía que nos poníamos todos los complejos de encima, que éramos incapaces, pues, de tener artistas como estos que ahora os nombraba, ¿no? Yo creo que forma parte de quitarnos también un poco estos complejos que tenemos encima y de dar salida a todos estos artistas que tenemos, gente joven, apoyarlas, y creo que las instituciones tenemos un papel en la fórmula que tengamos que tener. Nosotros somos una fundación, pero que también el mundo asociativo, conjuntamente con la administración, tenemos un papel, yo creo, a jugar, pero no para, como decía antes el compañero Chito, creo que eras, de crear chiringuitos, porque yo vengo del sector también privado, hace 2 años que estoy en esta fundación pública de la FIRA, y por lo tanto tampoco para crear instrumentos que no sirvan para nada, al contrario, ¿no? De instrumentos que ayuden, pues, a los artistas a poder desarrollar su trabajo. Necesitamos algo parecido a FIRA, ¿no? Con todo ese entramado que tenemos por detrás. Y creo que Jordi quería mostrarnos precisamente un vídeo, ¿no? Perdón. Sí. No, creo que lo tenéis, no sé si queréis, era un poco un vídeo de resumen de la edición anterior, una edición muy especial, porque conseguimos hacer la FIRA también en un formato presencial, pero con todas las restricciones que tuvimos, por lo tanto un vídeo un poco especial, evidentemente. Que creo que lo tenéis vosotros, ¿no? Para darle paso. Que a mi m'agrada la rumba, és que el res que vaig sentir d'una guitarra gitana sonant en un racó del jardí. A mi m'agrada la rumba, no recordo des de quan, potser des de que vaig néixer, o potser una miqueta abans. Qui té mon cor, la rumba, qui juga al foc, la rumba, qui mai tindré, la rumba. Ella és una ànima lliure, com venir pel món d'un banc. Ella és una ànima
I és que jo ballo la rumba des que vaig sentir escalfor. Una petita foguera, un pessic plorant dolor. Ella deixa que la toqui qualsevol nit de claror, però em fa saber en veu baixeta que el seu cor és per un calor. Qui té mon cor? La rumba. Qui juga al foc? La rumba. I mai tindré la rumba, que ella és una ànima lliure, com venir pel món rumba. Bueno, esto fue la fira del año pasado. Estaba dicindo que, bueno, despois deste repaso, se cadra aquí o noso público presencial quere facer algunha pregunta, algún tema que, bueno, pues que non tocásemos e que vos apeteza preguntar. Sí? Si non, eu teño un comentario Pois que facer a través de... Se a xente non se anima. No, vamos a ver, era con... Hai un eco, non? Era sobre isto que comentaba Jordi ao inicio, con base no que decía Julio, do momento musical así a nivel creativo en Cataluña. Eu, como espectador, non como seguidor, a través de diferentes medios, opino, iba a facer de feito o mesmo comentario que facía Jordi, que dá a impresión que hai un elemento clave, está sendo a formación musical, non de espacios como a SMUC, ou taller de músics ou demais, que ao final vese que moitos dos nomes que están saindo, non, e protagonizando esa nova escena catalana, ou a propia Rosalía, entón teñen que ver directamente con iso, non? Pero despois eu creo que hai un fenómeno máis xeral, máis, atreveríame a decir, máis global, ao que facía antes referencia a Jordi cando decía que se estaba producindo un achegamento ou un diálogo coa tradición e coa identidade desacomplexado, non? E eu, a mí daba a impresión de que é unha tendencia que mostra que hai unha demanda ou incluso unha necesidade de identidade, non? De verdade, de recoñecemento, de pertenza, non? Nun mundo cada vez máis deshumanizado, máis globalizado, tamén máis homoxéneo no peor dos sentidos, non? E creo que, digamos, esa a plasmación que está tendo na creación musical contemporánea, esta demanda estáse notando non únicamente en Cataluña, estáse notando tamén en Andalucía, estáse notando tamén con proxectos incluso que parten do pop, non? É dicir, con os últimos anos de Los Planetas ou Califato neste momento, estáse notando creo que tamén en Galiza, estáse notando en Asturias, pero estáse notando tamén en Colombia ou en México ou en Chile, onde a mí me parece que se está facendo, falando do mercado, non? Falando de mercado, pois das propostas máis interesantes a nivel planetario, non? Neste momento, non? E son propostas que parten e que beben directamente da identidade, non? E reivindican dunha forma desacomplexada e moi forte, moi potente, non? Eso era o comentario que quería facer sobre este aspecto da programación e da música no sentido da representación musical, o espectáculo e demais. Pero despois gustaríame retomar o que comentaba antes Julio, porque, cando menos eu a nivel particular, concordo moito coa idea de que hai que facer unha reflexión profunda e darlle o valor que merece a dimensión social do que o fenómeno musical e a música en sí proporciona, non? Eu son dunha vila de Ribadeo, non? Na que fui un técnico de cultura durante unha serie de anos, e eu vin directamente, como a varias xeracións o peso e digamos, a importancia que tivo para varias xeracións de mozos e de mozas un elemento como foi, por exemplo, como era a Escola Municipal de Música. Pero non no aspecto creativo, formativo, sino no aspecto social, de cohesión social, de integración social, dunha dinámica que iba moito máis alá do meramente creativo ou orientado, digamos, pois eso, ao espectáculo, por así decirlo, non? E nós, por exemplo, na Deputación damos moita importancia xustamente a ese ámbito que é o ámbito
pois das bandas de música populares, das corais polifónicas, da música tradicional, do baile tradicional e demais, porque máis alá da dimensión máis vinculado, efectivamente, pois ao mercado, aos públicos, ao espectáculo e demais, o papel de cohesión social, de integración, de creación de comunidade que cumplen, para min é o prioritario, non? E é absolutamente relevante e fundamental, non? E a partir dese papel, creo que do que se pode desenvolver en base ao coñecemento, á autoestima, ao recoñecemento do que somos, pois, a partir do que se pode construir despois tamén a parte creativa, a parte dos públicos e a parte, digamos, máis comercial, non? Sí, está claro. Sí, agora, pois estaba dicindo que na sesión de onte tiñamos o claro exemplo de Sabela de Tanxugueiras, non? Que desde moi pequeniña, pois coa súa pandeireta na asociación, empezou e, bueno, e ela mesma relataba, non? Logo hai unha etapa de adolescencia, pero logo recuncou porque queda aí algo dentro, non? E creo que agora non temos tantas oportunidades como na miña época, cando eu era pequena, percibín iso, que en algún momento, sí ou sí, tiñas contacto, non? Con aquela asociación no barrio ou noutro barrio donde ibas, pois eso, pandeireta, baile galego, etcétera. Con mellor ou peor pedagogía, que tamén era unha queixa que facía onte Isabela, non? Que cando te obrigan a aprender unha peza e non deixan espazo para esa creación, non? Para esa creatividade, tampouco che contan a quen lle foi recollida, en que sitio, non? Ese rigor dos arquivos, pero de calquera maneira un traballo valiosísimo. Ela, aínda así, admitía, non? E felicitaba por un traballo valiosísimo de todas estas asociacións que tamén é certo que, bueno, que teñen pois, apoios limitados. Pero, sobre todo, porque eu creo que aquí hai algo que sí se pode facer e que, como decía Chito, depende ao mellor un pouco máis de que nós nos empeñemos, non? Que ao mellor son esas dinámicas que están aínda sin crear, que lle podemos chamar residencias artísticas ou lle podemos poñer outros nomes, non? Pero que se xan experiencias onde haxa intercambio e onde haxa creación, onde haxa coñecemento, bueno, e que desde o meu punto de vista, non? Como xestora cultural, que é algo para o que non se necesitan excesivos recursos e que pode dar grandes resultados. Mais alá, insisto, de que é verdade, obviamente, que ese gran órgano fai falta, non? E estamos carentes disso. Eu diría que iso ven acontecendo fai moitos anos, que hai xente que fai iso de facto, e se non temos aquí unha feira, buscas ti os relacionamentos de un en Portugal, en Brasil ou donde queiras traballar. Iso acontece de facto, non? E nas escolas a creatividade tamén, hai algunhas cousas que igual querían un pouco de matiz, pero, por exemplo, creo que se faláramos de industria, desde que existe a industria fonográfica en Galiza a finais do século XIX, os grandes hits da historia sempre foron formacións que traballaban con música tradicional. Os temas de Chané en 1900 eran gravados en Estados Unidos, cantados nas salas de concertos, na migración, aquí por non sei cuántas compañías discográficas. O disco dos Gaiteros de Soutelo, que dos anos 20, debe ser o disco máis reeditado da historia fonográfica galega. A Rianxeira vendeu máis de 300.000 exemplares nos anos 50. Quer dizer, non é un fenómeno que estés acontecendo ahora mismo, non? E se nos vamos aos 70, aos 80, aos 90 e a cualquier día, sempre hubo xente aí traballando con estes recursos a un nivel moi importante e facendo como facemos as cousas aquí, porque esa é outra. O sea, eu vivín en Cataluña, estudei en Cataluña e teño traballado moito con cataláns. É outra realidade que, como de todos os exemplos internacionais, temos moito que aprender, pero temos que saber coñecernos nós para saber que é o que nos pode interesar en cada momento concreto.
porque ese facer gregario, non, que teñen en Cataluña completamente normalizado. Eu cheguei a Cataluña, os 2 días estaba nun colectivo de excursionistas con 40 persoas de Manresa e ali os castells, e dicir, Dios mío, en plan, no, aquí é outra cousa. Entón, eu tamén quero reivindicar a nosa maneira de facer e que sempre estivo aí, que sempre tuvo os seus logros, non, tamén. E sí que, bueno, nos tendo unha escola e levando todavía que vamos a decir, pero acredito que evidentemente a formación ten que haber espazos onde cualquier fenómeno cultural sirva para un volvimento da comunidade, pero tamén ten que haber espacios de especialización, non? E dun público máis xeral que saiba recibir todo isto e de uns profesionais que o leven a outro estadio. Entón, nos últimos anos, está a acontecer agora, bueno, nos últimos 20 anos, desde que nos temos a escola aberta, cando comezamos, por exemplo, tiñamos 3 alumnos de zanfona sen zanfona. Esa era a realidade do primeiro curso de zanfona. Bueno, a día de hoxe pasaron máis de 300 alumnos e alumnas pola escola. Hai unha cualidade dos luthiers que están traballando en Galiza que son referente mundial. É así, sin máis. O sea, os principais solistas a nivel mundial, que é un movimento moi potente da zanfona, que nadie se entrou Estados Unidos e Latinoamérica e tempo, se entrou Corea e Xapón no seu día, e somos o centro do mundo, facemos o centro o Festival Internacional de Zanfona, referencial desde fai 17 anos polo que pasaron as primeiras. Iso está posto en valor entre nós mesmos. Podes ir a falar con un político da zanfona? Porque está complicado, Intenteino varias veces, está complicado. Iso ainda non é pop, non? Entón, as cousas aquí acontecen, sí, acontecen, desde o SESC do Brasil, que é unha gran entidade privada de programación cultural, con a rede de teatros e auditorios, pois, cando descubriron a zanfona, vía galegos, dixeron, oye, aquí no Brasil non coñecemos isto, queremos unha programación cos mellores do mundo, os galegos tedes acceso a isto? Por suposto, temos a chave de todo. Entón, logo chegou a pandemia e ainda non se realizou, por exemplo, esa programación, outras se realizaron. O que quero decir é que debemos de ser máis conscientes das nosas potencialidades e coñecer un pouco máis o noso pasado, sobre todo a xente que se quere dedicar profesionalmente a estes asuntos, porque aí tamén parece que sempre estamos no quilómetro cero. Pasan os anos e sempre estamos cos mesmos debates, no mesmo ponto. Está ben, porque chega xente nova, e son necesarios estes foros. Pero tamén estaría ben que, igual niso, aprender un pouco dos cataláns, o sea, como facemos institucionalmente para colocar unhas vías tamén, non? Na cuestión da educación, fundamentalmente. O sea, iso non pode estar cuestionado. E iso volvo un pouco de antes, o sea, a pesar das administracións, continúan proxectos educativos como o noso en pé, porque se chega a ser pola realidade que te dan, pois xa teríamos fechado o chiringo fai moitos anos, sinceramente. Bueno, non é de unha forma moi esperanzadora nin positiva, pero xa se nos vai acabando o tempo e temos que rematar a sesión. Que ben, temos aquí unha pregunta. Non poden ser tanto fora ou non poden vir tantos grupos de fora para dentro. Eu penso tamén que é unha parte de xeografía, non? Os grupos cando están en Cataluña e salen fora é moito máis barato que cando os grupos galegos queren salir fora, non? Os grupos galegos profesionais que queren salir fora, os apoios son, cando miras o precio do avión e de viaxe para viaxar fora, é moi difícil de facer sair os grupos galegos fora. Entón, ao nivel profesional, diríamos, que chamamos profesional? Os artistas aquí vemos que teñen a dificultade que é un oficio ou non é un oficio ser gaiteiro ou ser músico. Se é un oficio,
pois tiña que ter a posibilidade de loitar para un estatuto de artista. O mellor os artistas que están fora, pois eu dou o exemplo en Bélxica, están loitando por non ter concertos, por estar todas as salas pechadas e tal, e salen fora, sin embargo, teñen un estatuto, teñen unha ERTE, están nunha maneira de que poden seguir pouco a pouco, pero nós, a dificultade que temos aquí, tanto as asociacións que non teñen apoios, que os pecharon os locais, que non se poden xuntar, e tanto a xente que vive desto, como van a sair para diante en estes momentos, ou as axencias que teñen moi poucos apoios, que levan proxectos para diante porque aman a nosa cultura, aman a nosa tradición. E logo, como podemos darlle unha T mayúscula á tradición, non? En Cataluña utilizan a música popular, non utilizan tanto o que é tradicional, porque é como peyorativo, como se fora aos antepasados, non? Como lle podemos dar un valor máis engadido á palabra tradicional, popular, e darlle ese valor e que existan lugares de identidades na que se poda seguir repartindo, dando clases e seguir lugares específicos para a música tradicional que tendría que existir pois casi en cada aldea de Galicia, porque Pois non sei se algún de vos se atreve a responder isto, que entendo que, bueno, pois como lle quitamos ese autoodio, non? O mellor que tantas veces comentamos cando se fala de tradicional e está significado de unha maneira que non é tan positiva como nos gustaría. Eu vou ser moi breve. Eu non creo que teñamos autoodio, vamos, ni moitísimo menos, para nada. Eu creo que hai unhas realidades que todavía son máis graves que ese, vamos a chamarlle, problema. É dicir, hai unha realidade moi clara respecto a Cataluña. Somos un país de 3 millóns de persoas, evidentemente sufrimos os males que sufren calquera país moderno en relación á comercialización, a estandarización dos gustos e dos criterios, e evidentemente temos que situarnos no contexto onde estamos. Eu creo que o mellor que podo aportar, eu creo que debemos de ter unha mirada circular. Creo que non se trata de incidir, xa que estamos a falar de arquivos, de incidir solamente nunha desas perspectivas. Creo que hai que coller e na medida que teñamos capacidade apostar por determinadas tácticas. A miña admiración, evidentemente, pola Central Folk e por todo o que significa unha formación profesionalizada, a defensa dunha programación especializada, a defensa da responsabilidade das diferentes institucións á hora de comprometerse cos novos valores. É dicir, creo que isto é un paraugas e creo que, sin entrar en grandes aventuras, creo que cada un pode aportar dentro desa responsabilidade o seu papel, e, polo tanto, a partir de aí creo que se podería empezar a cambiar determinadas cousas, pero para nada vexo que teñamos autoodio pola nosa cultura e a nosa música, moito menos. Gracias, Julio. Creo que xa temos que cortar aquí. Grazas a todos polas vosas valiosas achegas. Eu creo que nos quedamos con que somos unha potencia aínda desaproveitada e desorganizada, e fai falta un chiringuito pero ben montado que funcione e que atenda este ámbito desatendido. Grazas a Jordi porque, bueno, nos dá inspiración e nos dá ideas do que podemos ser aquí. Grazas a todos por estar aquí con nos. Boa tarde. Grazas. Non sei se quería dicir algo. Quería dicir que temos autoodio. ¿Sí? Querías dicir que temos autoodio. No.